Ola, señoras, señores, que tal? Como están? Son as 7 menos 7 minutos da tarde. Aquí estamos os do Voltas co Prato cociñando como todas as tardes en galego. Igual cometedes o erro de non seguirnos nas redes sociais. Hai xente que o fai, de verdade. Hai xente que ainda non nos sigue. Hai xente en Galicia que non nos sigue nas redes sociais. Pois non podedes ser vos, non. @Voltas co Prato, por qué? Porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Cambio de cámara en 3, 2, 1, ja! E atención, porque hoxe temos dous auténticos artistas dos fogóns. Dous animais, e dos vos. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Estefanía Colmeiro, un aplauso para eles! E aquí están, Xulio Mato, Estefanía Colmeiro, Fanny, Xulio, Fanny. Como estades, Xulio? Moi ben. Ben? Moi contento. Estás contento? Foi unha semana boa, estamos a xoves, xa estamos aí encarando o fin de semana. Sí, sí. Todo ben? Todo moi ben. Por que estás tan contento? Pois estou moi contento, pero vouche dicir despois. É unha sorpresa. Moi contento. Non me gustan as túas sorpresas, Xa nada. verás. Non, unha sorpresa. Vale. Unha explicación que che vou dar despois. Eu estou contentísimo. O que está contento son eu, con esta cara de felicidade, porque está connosco Estefanía Colmeiro. Que tal, cañotas? Como estás, Fanny? Todo ben. Todo ben? Todo Sí? fantástico. A vida en xeral ben? A vida estupenda, maravillosa, fantástica. Ostras. Guau. Y rodeada Que de de vos, cousas. Boa, estupendísima. Que de cousas. Non me ¿Qué digas máis se pode esas pedir? cousas porque me empeza a latir o corazón. Vamos cociñar, a ver que nos trae Maribel da Fonsagrada. Ola, son Maribel, veño de Fonsagrada. Normalmente cociño para min e para a miña familia. O fígado, como máis me gusta, é encebolao, empanao e máis o de porco co de tenreira. E hoy veño ver con que me sorprendedes. Un saludo pa Ana, pa Filo, pa o meu marido que me estarán vendo e pa todos os de Fonsagrada. Que te pasa? Fígado. Eso é o que me pasa. Pois ahora se sabes por que estou tan contento. Está na súa salsa. Imos cociñar fígado no Voltas co Prato. Ah! Que susto! É un fígado Sí. de tenreira. Así es ti por dentro. Ah! Xulio, que vas facer con él? Pois por eso estaba tan contento, Ah. cañotas. Porque hoxe vas probar o meu fígado. Nin de coña. Mira, Nin de coña. Mira, no. Espera. Primeiro de todo, espero non probar o teu fígado. Sí, o que vou facer eu. Porque ten que estar escarallado. O meu está novo, Está a Sí, estrenar. E despois, nin de broma vou probar iso, Bueno, xa veremos. Mira, sabes o típico fígado encebolado? Sí, sei, home. Pois vamos dar unha voltiña. Unha, porque normalmente o fígado encebolado faise de porco. Sí. Vale, vámoslo facer neste caso de tenreira. Vámoslo empanar, como lle gusta a nosa convidada, e despois vamos facer uns ariños de cebola, unha maonesa con ceboliña crispy, un montón de cousiñas para que a ti che guste máis. Os aros de cebola probos, No, e o fígado Ese non tamén. teño problema, O pero- fígado tamén. No. Vamos a dar despois, vamos a pedir a súa opinión ao público. Espera, que eu adoro o Público da público. Fonsagrada que nos acompaña hoxe, que é maravilloso. Adoro o público e adoro a Fonsagrada, que ademais teño amigos Pois e hoxe amigas vas a alá. dar o fígado. Pero, por moito que diga o público, non vou probar o fígado. Bueno. Vale, Xulio. Que che quede Vaya claro. divulgador. Que che quede Xa claro. se verá. Estefanía Colmeiro. Eu vou facer un guixiño de fígado. Que genial. Un chup de fígado. Buah. Vamos, A ver, cañotas, que che pasou co fígado? A ver. que me traumaron miña tía, miña nai e miña avó Pero de como se neno. superan os traumas? Enfréntate, cañota. Enfréntate outra vez. Enfréntate. Traumaron, debe de ser... Supérao. Debe de ser... Venga, Que non me anda. pejes, pero por que me pejades? Debe de ser... Para que espabiles, Supero. cañota, Que no, para que debe de ser espabiles. a única cousa que non soporto ningún mule, Pois a partir de hoxe, Non, ó. Vaiche Curao. cambiar. Xa non sei ni con quen teño que Ven empezar, do comigo, nervioso que cañotas. estou. Mira, Agora mesmo. ven comigo. Señoras, señores, cociñamos fígado. Imos con Estefanía Colmeiro. Vamos alá. Mira, Pensei que iba a unir a fígado aquí xa. no, mira, por eso mesmo, vamos a dar un escaldado, vale, cañotas? En esta auga xa vai a quedar todo eses residuos do fígado, Que vale? todo é residuo no fígado. Que non. O que pasa que, a ver, isto é dos traumas, hai que superalos. Hai que enfrentarse aos medos e aos traumas. Hai que facer terapia, cañotas. Pero non quero terapia de choque. Bueno, este non é de choque, ó. Eso é de choque. Tes dous cociñeiros preparando dúas receitas Xa moi está olindo, versátiles. fígado caldeiro. Bueno, a ver, poño ya tapa, ven aquí, anda, ven. Poño ya tapiña, vale? Vamos a facerlle un escaldado, un par de minutiños e retiramos, vale? Que necesidade? Ponte aí que che Para van que descontar o programa, probes, xa verás. Que necesidade? No, este tiñamos que pagar dobre. Sí, claro. Mira,
E agora voulle facer un refogadiño, porque como bo guiso necesita un bo refogado. Pregunta, porque agora xa me teño que poñer Sí, serio. modo profesional, Claro. divulgador gastronómico. Vai parecer que me gusta de todo. Estefanía Colmeiro, é necesario escaldar o fígado? Non é necesario, pero vamos así eliminar ese amargor, as impurezas, para facer o guiso. Sí, queda ben. Porque o fígado entero non o podes eliminar, non? No. Vamos a ver, no fígado, cañotas, Sí. aparte de estar máis económico que outras partes da tenreira... Normal. Bueno, a ver, Joder, pues sí que estamos, a casquería isto é o de sempre. E moitas veces eu creo que son esos traumas que temos desde pequenos, pero é probar con outras receitas. Pero se eu non teño problema en comer sesos, en comer o que sexe, pero o fígado... Correcto. É o fígado. Pero por que? O sea, fixeroncho comer e non che gustaba a receita que che facían? Fixéronmo comer Sí? enganado. Sí. Ah, Sí. enganaronte. Eso, claro. Miña tía Esperanza Esperanza. e miña avó Esperanza É que aos nenos non se lle E pode miña mamá mentir. Carmen. Claro, fixéronme comer fígado encebolado. claro. Enganado. Enganado. E ti como supeches que era fígado? Porque ti unha vez que comes Pero isto... Como sabías? O sabor non me gustou. É que te dixeron. Dixeronme, é carne. É carne, é chicha, ti come. E non é... Cañota, non fagas eso, Sí, no, é Fagas que é eso? peor que un neno. Que a Co comida non se xoga, se fan muecas, Ven pa aquí, Vale, vamos ao papo. Sí, vouche dicir. Mira, a ver, olvídate... Mira, vouche tapar a pota para que me escoites. No, ahora Veña. creo que me estou empezando a levar ben con. Veña. Non. É que é todo como cho presenten. É como todo nesta vida. Sí. Vale, vou facer, como ben decíamos antes, para facer un guiso necesitamos un bo refugadiño de verduras, vale? Para botar allo porro. Allo porro, vale, que vamos a pochar. Para esta cantidade voulle botar 2 allo porros que vamos a pochar, vale? E agora voulle botar cebola tenra. Unha voulle a picar así en dadiños como fixen co allo porro e a outra vou na relar, vale? Por qué? Para que espapuxe e faga máis... Para que? Espapuxe. Gustoume Espapuxe. Para Para que que engorde a Sí, a salsiña salsiña. do... Moi ben. E vexo que tes Do aí, que é fígado. caldo iso, que é? Eso é un pouquiño de caldo que é opcional, Podemos lle botar a auga do grifo, podemos lle botar un caldo que teñamos de verduras, de carne, para despois mollar este guisiño. Moi ben, pois... Vou marchar con Xulio Mato. Genial. No, genial tampouco é. Ánimo, Tampouco, cañotas. porque a Xulio... A Xulio está lle facendo gracia o meu momento, sabes? No, a ver, Xulio está pensando na economía de Galicia e di que receitas máis saboriñas Que va, con fígado. estou gozando do fígado de Cañotas. Vamos con Xulio Mato. Estou non gozando. Baila, Cañotas, baila. Señoras, señores, xente que está na casa, se pensades que tampouco hai necesidade de comer fígado na vida, se sodes como a min, por favor, chamádenos ao 664-483-419, teléfono da Voltas co Prato no que podedes falar con nós. Oi, hai moitísima xente que lle gusta o fígado, Home, claro. Quer dicir, Ten moito ferro, vitamina B12. eso sí, é moi bo, é moi bo, Claro. é moi bo. Pero Moi bo. non ten por que Sabes gustar. para que é moi bo? Pa caída do cabelo. Pois entonces dame 4. Pois eso. Hoxe van a probar, xa Dame verás. 4, dame 4. Xa verás como... Chamádenos ao Voltas no, co non é Prato. certo, non é E certo. xa sei. E ademais repartimos cartiños 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión. Do fígado. Estou encantado co fígado. Hoxe, lamentablemente, do fígado. Bueno, pero mira. que hai que facer de todo. Mira, vamos a ver. Hai que facer de todo, hai que probar de todo. Unhos filetes de fígado de tenreira, vale? Botei un poquinho de sal. Bueno, un pouquiño, aí só Un se ve poquinho sal. polos dous lados. Vale, vale. Vale, mira, aquí teño un ovo batido. Sí. E aquí teño pan relado. Allo moi picadiño, perexil, vamos a meter aí un poquinho de culler. E aquí, queixo Vale, de mesturar vaca, todo. e vámonos mesturar todo. Vale, vou chamar á convidada para que vexa como vas, porque entendo que va a rebozar o Vamos a fígado. rebozar e vámonos fritir, sí. Moi ben. Pois vamos a recibir cun fortísimo aplauso a Maribel da Fonsagrada. Un aplauso para ela. Hola, Maribel. Arrímate aquí adiante, por favor. Como estás? Eu moi ben, e vos? Benvida ao programa. Claro, na Fonsagrada sodes moito de matanza. Faise moito matanza, claro. Sodes interior como a nós, como en Arzúa, faise moito matanza. Entón entendo que de fígado sabes un Non sei treito. o que me gusta a mí.
Claro, ti és de porco, o sea, ti eres de porco, non? Eu Que probas son de normalmente. porco. Claro, porque a matanza é de porco. Pero neste caso, hoxe temos de tenreira. Oh. Vaya, todo genial hoxe, no programa, O programa vai como un tiro hoxe. Bueno, non pasa nada. Non só hai que convencer a Cañota, senón tamén a ti. Sí. Pero bueno, Sí, sí. non hai problema. Xulio, contalle como Mira, vamos a facer o... empanado, que a ti che gusta empanado, vamos a facer empanado. Fígado. Moi Vale. ben. Vamos a dar un toquiño. Mira, aquí no pan relado mesturei un poquinho de queixo curado de vaca, perdón, allo e perexil, e un ovo. Entón, o fígado xa teño con sal, entón vamos a empezar a fretir. Que non quero que este moi quente tampouco. Mira que filetiño máis rico, Cañotas. Pasámoslo Sí, por por... certo. Plan máis gracioso, de verdad, Estou encantado, porque Eres- é que comiches un payaso, Ti sempre eso metete, e hoxe é eso o que recibe a metete. É que, vamos... Entón, mira, pasámoslo así, xa, fretir. Aí está. Aí estades vendo. Vou facer outro, Ai, porque que- despois se lle gusta a Cañotas igual que repetir. O enemigo número 1 de Cañotas, a súa kriptonita. O fígado. Que, repito, é moi san. Sí que é certo Sí que que é non moi se pode san, usar, sí, sí sí, que é tes certo que non se pode si abusar tes del. falta de ferro, É moi sano, sí, eso é verdad. Vale, ti como ves, Maribel? Porque moi é boa empanado, pinta. claro, o sea, Sí, moi ti boa cómelo pinta. así, Sí, a de mí me porco. gusta, sí. A mí tamén me gusta máis o de porco porque é un poquinho máis suave. Eso é certo. Ainda por riba. Eso é Pretendes que prove é máis suave que o de máis suave do porco. Sí, é máis suave, pero hoxe non había no súper, pois que trouxemos deste. Vale. Claro, bueno, pues non pasa nada. A ver, non se pode ser caprichoso, Cañota. Claro. Digo eu, Maribel, ti botalle tamén queixo así No. o rebozado, non? No, Pois eu tens que eso probar non porque vai moi sabía. ben, Vai moi ben. Vamos a dar un poquinho máis de forza ahora xa. Eso sí que non, o queixo non. Pois non é mala idea, No. Porque así Eso é un super consello. Sí, Botarlle... claro. Así sabe menos o fígado. No, pero queda así moi crocante. Mira, cacharro, por favor. Queres o cacharro? Queremos o cacharro. Ai, Bueno, xa o fixemos máis veces, pero se mesturamos un poquinho de queixo curado, de ovella, de vaca, do que máis nos guste, co pan relao, vai nos dar un toque moi diferente no rebozado. Entón, é moi recomendable. Non vai quedar máis crocante, pero vai quedar máis sabroso. moi ben, Hasta eh? aquí, hasta aquí. Hasta aquí o superconsello de Xulio Mato, que hoxe é feliz. Eu xa estou moi contento. Sí, claro. Tiño unhas ganas de que probes e que me digas, pois tiña razón. non vou probar, Si que vas probar... Hombre, como non lle vas probar? Olvidadevos que non o vou probar. Bueno, estar aí facendo o sacrificio. Vamos con Estefanía Colmeiro. Este matrimonio non funciona así. Maribel, tira con Estefanía Colmeiro. Ti recorda que tens que ir comigo, non con eles, vale? O sea, ti... No, digo que... Como que te... Claro, que tens que ir comigo. Non lle des o apoio a Xulio Mato no tema do fígado. Tens que vir comigo. No, eu vou dicir a verdad. Aí Hombre, só le faltaría. Home, No, que se manipulador. refire Cañotas Sí. é que el non quere probar o fígado por baixo Claro, ningún concepto. claro. Entonces, en que o axudes. En que vayas conmigo. En que vayas con él, sabes? Maribel, que non... Mira. Que non lle digas a Xulio que me dé fígado. Claro. Contalle, Fanny, o que vas facer. vou facer Fanny tampouco, no, que non se decida. Que non me Que non dé fígado. quere baixo ningún concepto. Por qué? Porque non me gusta nada. Un probaste divulgador algo gastronómico. Máis das que me gustaría. Probei no máis das que me Que gustaría. di que somos moi bo cociñeiros. Sí. Sí, Ai, ó. todo palabrería. Mira, o programa... Ahora, de verdad. Vou dicir unha cousa que pensei Ahora, que de nunca verdad. diría. O programa non vai sobre mí, vai sobre o fígado. Así que Estefanía, venga. A él non o receita. vamos a probar. Receita. Deixamos estar. Pero bueno, Mira, mellor dice vamos- que comeu sí. o fígado e non o probou, A ver. que sei. Non, non. Seguro que non. Estes platos no. Estes que están facendo ahora no. Xusto estes non. Vamos a centrarnos, ten razón Cañota. A ver. Vamos a deixar o rapaz porque estamos facendo pasar moi mal. Fatal. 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 E entón vamos a centrarnos. Eu vou facer un guisiño de... Pobre. Está me dando pena. Ánimo, pobre. ánimo, hombre. Ánimo, Cañotas, que os medos superanse, hombre. Sí, hombre. Os medos superanse. Isto todo pasou se nas sale, veces- sí, Cañota. de todo se Explica a sale. receita. Vale, este é un... Vou facer un guiso de fígado, vale? Nunca o fixen, pero seguro que queda super sabroso. Escaldei o fígado, porque no escaldado sempre se eliminan as impurezas, o que poida ter así de amargor. E como un bo guisiño, estou marcando un refogado a base de allo porro e cebola tenra. Piquei en dadiños. Unha cebola tenra así que a relei, para que así a salsa quede máis gordiña. E agora estou relando o tomate, que xa lle vou engadir aquí ao refogadiño este. No que despois vou a cortar o fígado e vaise guisar nesta base de verduras. Maribel da Fonsagrada, chegou un momento no que che teño que preguntar cal das dúas
levarías ti se tiveras que escoller unha sen probala como vou facer eu? Sin probala levaría as dúas. Porque che gusta. Porque me gusta, sí, a forma en que as verduras gustanme e aquel tamén. Sin probalo levaría as dúas, fijo. Pois eu vou-te mandar á zona de sufridores. Vou-te mandar ali a sentarte e despois chamo. Vale. Moi bien. Un aplauso para Maribel da Fonsagrada que está con nós con a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Ai, señoras, señores, hoxe cociñamos fígado. Sí, somos de pulpo a empanada, pero confesade, as miudanzas gustannos a todos ou case todos. Ou pensades nos callos, lingua, unllas, rabo. Son parte da nosa dieta desde non sei cando, así. No receitario tradicional hai páxinas e páxinas dedicadas a estas preparacións. E son moitos os que teñen devoción por elas. No ano 2022 consumimos no estado case 30 millóns de kilos de miudanzas. Non chega ao consumo de polo, pero non é pouca cousa. Hoxe animámosvos co fígado. A ver se vos enche un ollo esta receita. Se queredes comentar, xa sabedes, en @voltascoprato, como sempre, aí estamos todos e todas nós do equipo para recibir as vosas queixas, suxestións, fotografías, o que queirades. Pero non mandedes fígado ao programa, vale? Vamos con Xulio Mata. Mira que ben hule, cañotas. Pero ti eres, o sea, Pero mira que ben hule. mira que ben hule, mira que ben hule, mira que ben hule. Mira que ben hule. Non me faz burla, Mete o nariz, vámonos rir de camión. Mete o nariz. Mete o nariz. No, que hule ben, coa. Sí, sí. Bueno, mira, a distancia. mira que crocantiña está. Ben doradito. Parece como... Se non che gusta o fígado, cebola, ven pa aquí. Sabes ese restaurante, esa cadea de comida rápida na que Sí. se vas, tú eres el king? Pois son estes aros de cebola, vale? Mira, aquí teño impulsor químico, fariña, sal e pemento doce moído. Impulsor químico, que iso é? Levadura química. Vale. É que queda mellor así, non? Que dicir Pero é un impulsor químico. Mira, vamos a sacar este xa está tamén. Buah, é que supérame o olor, Pois supero, cañota, supero que tes unha edad, Mira, aí está. Xa está, xa non fritimos máis fígado. Ti comes de fuera. todo? Eu como de todo. Non hai nada. Menos unha cousa que non me achas antes, que me dá moita cousa. Vaya, Pero non che vou dicir cal é. vaya. Bueno, mira, mesturamos así isto, ben? Ah, xa sei, sesos. Sí. Decían, hai que comer desto para ser listo. Pois eu son tonto. Ah, claro, pois... Se ti probas o xo fígado, a próxima vez que fagamos eso, eu probo. No, prefiero que pares sin probar os sesos. Pois xa está. Prefiero que pares sin probar os sesos, sí. Sí. No. Sí. Bueno, fariña, pemento doce moído, Impulsor químico. levadura química, sal E na máis. Ah, vale, pemento doce Mira, moído, agora que xa vamos a sei. facer vamos a coller este plato que tiño por aquí. Vamos pasar os aros de cebola tíbenos, mira, están tesiños, tíbenos en agua con xeo. Ah, para que queden duros. Sí, vámonos pasar por aquí. No, para que queden máis Sí, ben tesos. tesos, vaya. Tesos. Pasámonos así e vámonos reservar aí. E aquí teño leite, un ovo e un poquinho de pementa. Vale, entón o que vamos a facer? O que nos quede aquí, vámonos mesturar aquí, vamos a facer unha especie de... Pero valo bater todo de eso, almohado, o leite... eso, vámonos a bater todo, vale. ca fariña, e vamos, se nos fai falta, se queda moi lixeiro, completámoslo cun poquinho de pan relado, Para que espese, non? para que espese, eso é. Entón o que vamos a facer é pasalo por esta fariña, que xa ten o sal, e pasalo por este rebozado. Bueno, Esta é a guarnición do fígado encebolado de outra maneira. bueno. É así, pa xente que non lle gusta moito o fígado, así come dunha maneira máis divertida. No, come eso. Todo. E se me dá Toma tempo, porque ves que teño moita plancha, se me dá tempo facemos unha maionesa de cebola crunchy tamén. Pa, cebola. Pa cebola tamén. Non, unha maionesa pa o fígado, e pa cebola, Va. todo. Vamos coa pregunta de concurso, 50 euros para a xente que está na casa. Quero que me digades como fallo. Fígado. Xulio Mato. Pois vai non dicir cañotas cando probe. No, rebozado e frito. Empanado e frito. Como faz o fígado, Xulio? Empanado e frito. 664-4834-19, chamade a Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. Empanado e frito. Empanado e frito, así que chamade, vale, porque queremos repartir O fígado, cartiños. Aí está, Empanado e fígado. frito. Empanado, E frito. moi ben. Ala, pois iso xa está. Vou lavar as maus. Podes ir onde Fanny mentre eu mezclo esto, Sí, perfecto, veña. Canto máis longe este de ti hoxe, mellor. Veña, vamos con Estefanía Valmeiro. Mira, Estefanía, ves, Mira telo- que fantasía. Ves, polo menos telo cortadiño. Parece unha tapa de raxo, Bueno, sí, casi. casi. Bueno, seguro que mira, desas viaxes que fixaches ti polo mundo, Sí, a saber, a saber, ¿eh? a saber. Pero, Pero, a ignorancia, no,
o rexeitamento que me produce isto non me produciu nada no mundo. Nada. Bueno, A saber o fígado que comiche a por aí. saber. Buah, a saber. De varano, de cosas. A saber. Vale, temos aquí o... Que ben ule eso, As verduriñas, claro. Isto ten que Veis, isto non me arrefender. dan. Non Se pode lle quedar botei así. o tomate relado, botei orego. Moi ben. Voy a picar en fresco. Isto o de sempre, os aromáticos, En fresco Podemos- picaos para que potencien, non? os aromáticos sempre van a mellorar a É que o receita. orego, o sea, ule moitísimo, o orego está, ule moi ben, Se temos tomiño, romeu, Oh, podemos botarlle, sempre engadir, sempre lle vai a dar un toquiño, vai a quedar ben. Entón, agora botamos o fígado e vamos a botar os pimentóns. Eu un pouco de pimentón doce moído e un pouquiño de picante. A mí sempre me gusta botarlle un chisquiño de picante por darlle aí unha chispiña, non? Unha alegría. Vamos a salalo ben. ten tino con ese saleiro que está un pouco... xa vin que estaba así un pouco... Este saleiro pide outro. Sí, E é o caldiño. O caldiño. O que decíamos, un caldo de verduras, mesmo de limpar as cebolas tenras, o allo porro, todas esas partes verdes que vamos a tirar ao lixo, pois podemos facer caldo, en vez de tirar ao lixo. E agora vamos a facer aí chup-chup. Non se pode sobrecociñar o fígado, se sobrecociña, queda duro, queda contraído, quítaselle toda a humedad, non queda tenro. Non llevas... Ah, sí, dar voltiñas, é que como deixabas así, pensei que ibas deixar así, é verdad. Non quería remexer moito por eso de que non botara Pois mira, demasiado moi ben, arrecendo, sabes? No, de momento ainda cheira... Sigue respirando, caño. Sí. Teño as ventas pichadas, Ibas a dicir, cando vexe que te poñas morao vas a outra mesa. Na outra peor. A outra... está igual. Non, porque xa está frito. Ahora xa non, pero antes, cuidado, Pasa que aí fixaches moi ben, porque botaches moito orego, entón Sí. o orego, como é invasivo, invadiu aí... Claro, e agora ainda lle vou picar así un pouco de albahaca. Ves. Certo é que non che dixen fixen un machucadiño con allo e sal que xa lle engadir ao guiso. Simplemente allo e sal. Que non comentei, Bueno, non o pero, fixen. pero simplemente Pero machucaches. leva o allo machucado no mortero con sal. Vale. Por que se machuca con sal? Isto xa o dixemos máis veces. Rompe ben... Rompe mellor o allo e machuca mellor. Dato, Teño que marchar. Dato. o leva. Dato, dixeches. Sí. Dato. Leva o machucado de allo e sal. Leva na bresa de verduras allo porro, a cebola tenra, Sí. o tomate relado e o allo machucadiño. Que pasou? Vou Que marchar, dixen vale. mal? No, vou Estás marchar. temblando? Sí. Ánimo, Vou con cañota, Xulio. supérao. Está sendo un día complicadísimo e durísimo, para min, Bueno, pues eso é... Eso é o que é o mercado laboral, cañotas, é así. Sufrir. Non é vir sempre a pasalo ben, hai que sufrir de vez en cando. Mira A que ver. ariños de cebola, Compénsame tamén facer fígado cada 450 programas, Home, compensa. despois todo no día un, cando cobras, tamén che compensa. Compénsame tamén, compénsame. Sí, sí. Porque falase moito do da outra cadea, pero ti tamén, De que? dos que cobran sueldos millonarios, pero ti tamén. Oh, Mira que aros de cebola, queres probar un? sí, Sí, con fígado. No. Pois entón non hai. no. Vamos a repartir cartiños. Imos a Vigo. Conchi, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Conchi, a ver, que tal te levas ti co fígado? Bueno, más o menos, pero sí que me gusta. Tú tienes que probarlo hoy, ¿eh? Sí, oh. ten que probarlo, verdad? Sí, Moi sí, ben, sí. Conchi, 50 euros. Non caerá esa Tienes que breva. probar. Non caerá esa breva. Un trociño pequeno. Pero mira, Aunque sea una Esta pequeña. puntita, mira. non, vou che dicir unha cousa, Conchi, si dis, cañotas, non fai falta que o probes, eu a mellor douche 50 euros. Tienes que probarlo. E non quero os 50 euros, é con tal de que os probe, home, claro, Yo pero... te quiero 50 euros. Galicia hoxe vai te educar. No. Astronómicamente. A Lidia non me vai educar. Conchi, veña, por 50 euriños, porque aínda así son boa persoa, a pesar Ai, de que que me queres bien. meter neste marrón. Porque non son del. Dime como vai, Xulio, o seu fígado. Empanado y frito. Moi ben. Abrazo para Conchi, que daba os 50 euriños. Moi ben. Gracias. Pois, Conchi, si che gusta o fígado, todo para ti, vale? Vale. Veña, un bico grande, moitas gracias por chamar, vale? Vale, a vosotros. Veña. Chao. Chao. Hasta logo, chao, chao.
Que faz? Pois, vouche dicir o que non vou facer. Que non vas facer? A maionesa. Non vou facer a maionesa porque esqueceume coller o huevo. A non ser que fagamos así e veña un huevo. Pode vir, mira, mentres eu vou falar con Maribel, Veña. ao mellor ven o E ovo. vou botando o resto dos ingredientes. Veña. Xa sabes, Vou. aceite... Sí, ovo zumo e de vas limón, tirando. eso. Vou con Maribel. Veña, vamos con público de Voltas con Bras. Ai, é que antes olvidei dicir unha cousa, Maribel. Temos un sorteo activo no noso Instagram. Entrade en @voltascoprato porque ata o próximo mércores sorteamos un libro do programa. Así que, por favor, entrade aí, dadelle a gústame, compartide, espallade, dade amor, participade, eso, que soe a música, porque agasallamos con un libro do Voltas co Prato. Así que moi atentos e atentos. Maribel, Contame. estáse poñendo moi tenso o asunto. Non me digas. Sí. Por? Porque estamos vendo aí en imaxe os dous fígados. Pero mira que eres reacio, él. No, dígoche de verdad que é a única cousa, Mira, comín de todo, na miña vida. Ata a lamprea, que é unha cousa que non me chiste. Se fixera lamprea, probaría a lamprea, é unha cousa que non me chiste, Ahora, o fígado... Non? É verdad, pero é unha cousa que non me chiste, home, son sincero, pero como? Porque, pero é que o fígado... Nada. Non podo, non podo. No. Non? Vamos ver de preto o que está facendo don Xulio Mato, Pues apetedes? vamos, sí, vamos. Pois veña, vamos alá, dámosle un aplauso a Maribel, que ven da Fonsagrada está no Voltas co Prato. Todo vamos, mira como encontraste o ovo. Si, eu topei o ovo. Ahora, Que faz, Xulio? buscar unha batidora. A ver, aquí... Bueno, Que nos fai Xulio Mato vai rematar o seu batidora. prato, se lle dá a Mira, gana. vamos pasar da mayonesa. Vale, Temos o fígado e o salado de cebola. sin mayonesa. Eso, e vamos a picar un poquinho de perejil para darlle verde. Vale, Xa temos o prato. vale. E vou deixar tamén unha rodajiña de limón, Pa que? que vai moi ben cos empanaos. É co fígado? Que o fígado tamén. Vale. Moi ben. Dame un pouco de rabia, porque a Sí, porque mayonesa con esta cebola é a clave, a mayonesa, dáballe moi ben, iballe moi ben. É a clave para que sepa menos a fígado. Nada. No, ten que saber a fígado. Mira, vamos a botar a ceboliña crispy, vamos a botar o perexil e vamos a poñer unha talladinha de limón. Moi ben. Vale. Queres que agora Estou pensando como vou tallar. Inda pretenderás que con todo o que te estuveche metendo conmigo que che demos un aplauso. No, vou me pedir eu para mí mismo. Que vos parece a receita? Que ten boa pinta. Vamos con Estefanía Colmeiro, veña. A receta de Xulio Mato, a ver A ver, Fanny, como Estefanía. vas? Mira, Maribel, eu este guixiño, que, bueno, troceei o fígado, xa ves, así anaquiños, botei unhas pataquiñas, que sempre tamén engordan a salsa, está para mollar pan. Que opinas? Non se pode mollar pan. No, Porque se o engorda, o pan engorda. O pan non engorda, é sí, o importante aquí é... Que lle parece a Nico? Gústache o fígado, Nico? Non son o único, ves? Pero, cañotas, si te puxéramos un prezo, Un prezo. Decir, Home, si me das un millón de euros, como vamos? Como inteiro. entón non é para tanto. Por 1 millón de euros, Non é como pa cheo a tanto. tíos esos. Vamos a dar tamén un aplauso a Estefanía Colmeiro. Maravillosa ela. Chegou o momento de probar, así que Maribel da Fonsagrada, vente comigo, vamos ata aí. Pasa para aí para diante, por favor. Aí á tua dereita. Porque agora vai vir o fígado. Fígado. Ai, que medo lle tes, Nah. Tamén monto un pouco no mérito, Ai, sabes? sí, bueno. Xa. Veña, por 50 eurillos vamos repartir para a xente da casa. Quero que me digades como fai Estefanía Colmeiro o seu fígado non, o fígado que ten. Tampouco o fígado que ten, o fígado que lle compramos para que cociñase. Como fai? Ti sabes como fai? Sí. Guisado. Guisado, 664-483419. Chamade a Voltas co Prato, Fanny, como faz? Eu fago un guiso de fígado. Guisado, vale. Guisado. Fígado guisado. Moi ben, pois chamade a Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. E agora, cando queiras, Maribel, podes ir probando as dúas receitas. Estefanía marcha, moi ben. Vou pola tixola. Sí, vale. E vou polo limón. E repartimos cartiños. Así, campa. Volvemos a Vigo. Manuel de Vigo, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Que tal, como estás? Ben. Ti que tal te levas co fígado? Tens que probarlo. Sí, ahora cando acabo o programa probo, non te preocupes. Está Galicia, pero... No, por 50 euriños, dime como fai Estefanía Colmeiro o seu fígado.
Claro. Moi ben, un aplauso para Manuel que demos 50 euros da volta co prato. Vale. Veña, unha aperta grande, Manuel, gracias por chamar. Gracias. Hasta logo, Gracias. chao, chao. Maribel, como vas? Probaches todo xa? No, falta yo de Fanny. Ah, falta yo de Fanny. Vale. Esto está buenísimo. Este está buísimo, dixo, Ves? eh? Mira, proba Que esto. non vou... No, Julio, non vou probar. Unha puntita. Non me metas neste compromiso, non vou probar. Un pisquili. Que non vou probar. Un pisquilichín. Que non quero. Veña, hombre. Que non quero. Hoxe vai ser a Como tua che maioría dicir? de edad. Como che vou dicir as cousas? Veña, xura a bandeira aí con... Non xuro nada. Faite home. Mira, eu probo se queres o... O aro de cebola, no. A cebola terrible. Pois veña, Maribel, que temos que decidir quen gaño a voltas co prato día de hoxe. Dade máis maus. Está Maribel probando o guiso de Estefanía Colmeiro. Non probou, Non probei. Maribel, da Fonsagrada, quen gaño a voltas co prato día de hoxe? Eu vou me decantar por este. Don Xulio Mato, co seu guiso rebozado e aro de cebola. Porque a mí estes Señoras, especies non me señores, gustan. nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao.